A nosa particular homenaxe a gran Tina Turner, pero antes imos coñecer unha das nosas bandas revelación, podemos decir. Son finalistas nos premios Martín Codas. Falámoslles da Burgas Big Bang. Aí están vendo vostedes. Escoitámola primeiro, veña, imos escoitala. Qué pequeña eres Galicia, pero a todas partes llega. José Antonio Alvar, ¿qué tal? Muy buenos días. Buenos días. Que ya estaba usted de ahí medio cantando, ¿eh? Casi, que se nos viña arriba. Sí, claro que sí. Es vocalista do grupo. Julio Somozas, director musical y pianista, ¿qué tal? Muy buenos días. Buenos días. Buenos días. Bueno, Julio, ¿tienes un impulsor de esta banda? Que nació en no 2020, pero eso quiso nacer en no 2012. Quiso nacer en no 2012 con músicos dos satélites e da sintonía. Entonces quixemos facela, pero foi imposible porque cando non tocaba un, tocaba os outros, entonces non chegamos a todo que dun un proxecto. Pois Antonio, estamos lo vendo escoitando. O fío conductor da banda non podía ser outro xeito e a nosa Galicia. Por suposto. Por suposto. Bueno, eu incorporeime máis tarde, invitado aquí por amigo e compañero tamén de antaño, de outras orquestas. Bueno, anoteime un pouco máis tarde o proxecto principio que habían feito antes da pandemia. E, bueno, encantadísimo porque, bueno, a música levada dentro xa estaba retirado bastante do que era os escenarios, non do mundo musical, pero dos escenarios, sí. E, bueno, deume outra vez ese gusanillo e esa vida para... E eses nervios... Notas allí que está encantado, ademais. Bueno, vos arranxades temas de Andrés do Barro, de Julio Iglesias, non? Exacto. Como é? De Juan Pardo, pois un pouquinho o que dixete antes, levando fío de Galicia, todo o que fale de Galicia, interésanos. Entón, pois arranxámoslos para Big Bang, damoslle un aire diferente, porque para que esa música non se perda, tamén o pasamos moi ben, todo. Por suposto, tendes agora un tributo a Pucho Boedo, contádenos. Este ano, sí. Sí, bueno, a idea primeira era precisamente o tributo a Pucho Boedo, pero, bueno, o que decía Julio, foise dando unhas pinceladas tamén de outra xente que tamén compón e canta como Julio Iglesias ou como que ten temas impresionantes en galego, pois, por suposto, Andrés do Barro. Bueno, quixemos a base principal Pucho Boedo, pero pinceladas tamén destos outros cantantes. E aquí sin tampas nen cartón, vos cantades, actuades sempre en directo? Sempre, sempre. Total directo. Totalmente en directo. Son 14 músicos en escena, son os músicos, bueno, moi buenos, os que teño a sorte e o atrevimiento, a veces, de dirixir, porque eles melloran co seu bo facer o que eu escribo. Sin ninguna duda. Bueno, a ver, que estades nominados a ese premio Martín Codas, enfrontádevos, hai que decirlo, a La Oca e o Grupo Limón. Como vedes esa final? Bueno, eso ten que decirlo xurado, pero nos encantadísimo. Muy contentos por estar aí xa na final. Sí, xa foi un... E agora todo que veña, pois... Benvidos a xa, non? Exactamente, xa. Por certo, que tendes un público maravilloso, eh? Un público que rolda canto, 60, 70 anos, genial. Sí, bueno, hai un pouco de todo, pero bueno... Eu creo que, bueno, tampouco exactamente. Eu creo que a xente desde 45, 50 para arriba, os que coñecen máis ben a este tipo de música, non? Pois, nos concertos que fixemos, pois, se viu que había xente xoven, é que... Oye, José Antonio, que os de 60 e 70 son xente nova, eh? Por suposto. Ah, home. E se non... Mira, aceptamos xóvenes con bon gusto musical, tamén nos aceptamos. Ahí está, pois foi un placer conversar con vos, que teñades moita sorte, sobre todo moito éxito que disfrutedes da música con esta Burgas Big Bang. Se vos parece, despídevos, dovos as grazas e deixamos a xente disfrutando da vosa música. Parece vos? Como gracias a vos. Así nos somos a publicidade. Graciñas. Gracias. Carmela que en Compostela me está esperando. O subiendo montañas, cruzando valles, siempre cantando. O verde me acaricia porque a Galicia ya estoy llegando. A Santiago voy, a Santiago voy, como un peregrino por el camino de la ilusión. A Santiago.